O número de parados registrado nas oficinas do Instituto Nacional de Emprego na Comunidade Galega incrementábase en 7.905 personas en novembro, o que supón un 3,78% máis que no mes de outubro. Porque a vixente Lei de Prevención de Incendios Forestais de Galicia obriga aos concellos a aprobar plans de prevención. Nese sentido, pois no Concello da Estrada, desde a Concellería de Medio Rural Turismo, estamos moi satisfeitos porque na primeira ocasión que tivemos de elaborar e aprobar o plan, pois fixémolo, non? É dicir, estamos cumprindo coas obrigas que ten o Concello da Estrada. O BNG presenta unha pregunta parlamentar para interesarse polas obras da residencia da terceira idade. Do Robin Hood. Simplemente xa para rematar, emplazar a xente a que acuda este vindeiro domingo, e recordar tamén que hai un segundo pase o martes ás 7 da tarde. E nada, emplazarnos aquí que, bueno, podamos disfrutar todos do espectáculo. Unha alimentación exeitada para o seu can pasa por un pienso excelente. En Irmáns Picaño queremos axudalo. Por eso, consulte os nosos prezos por palet. O mellor pienso para cans nos nosos centros da Estrada e Toedo. Atención, dende 9,5 euros o saco de 20 kilogramos. Un produto de calidade. 25% de proteína e o 12% de grasa. En Irmáns Picaño queremos axudalo.